Que tal, señoras e señores? Son as 6:32 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando aquí no A Voltas co Prato en riguroso directo na Televisión de Galicia. Xa sabedes que tedes todas as receitas penduradas no noso Instagram. Podedes seguirnos aí no noso Instagram. Por favor, seguídenos, Tedenos que seguir todos os días. As receitas a cousa vosa, os cociñeiros, como sempre, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche. Un aplauso para eles. Vamos alá. Opa, opa. Que tal, como estades? Vou empezar con Merchi, porque Merchi é a primeira vez esta semana que ves. Como se portaron os reis? Que a ti non te preguntei. Moi ben. Sí? Sí. Estou moi contenta. Di a verdad. Son moi boa. Di a verdad. Como que di a verdad? No, ti és aquí o que máis sorte ten neste programa. Eres o Di que a máis verdad sorte como se ten. portaron os reis, Merche. Portáronse moi ben, trouxeronme moitos amigos. Vale, que creo que Xulio pasou de visita, non? Pola casa de Merchi, acaboulle co bar, co restaurante, co hotel, acaboulle con todo. Señoras e señores, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae a nosa querida Rosa de Cuntis. Ola, chamome Rosa. Son de Seville e vou vos a decir como fago o abadexo ao forno con albariño. Primeiro pelo as patatas e pártense en rodajas moi finas e a cebola tamén. E fríese as patatas, a cebola e o allo con un pouco de aceite, como uns 10 minutos. Despois poñese nunha fuente de forno e encima poñese os lomos de abadexo e un limón cortado en 4 cachos. Métese ao forno e ao que comece a cocer régase con un chorro de viño albariño. Polvorease con tomillo e unha rama de romeo. E ala, a degustalo. Pois ala, se o di Rosa, será verdade, verá que degustalo. Están vendo ese abadexo maravilloso que temos hoxe aquí no A Voltas co Prato, o que teñen aí, e temos tamén... Que? No, este non. Que? Ah, vale, este de aquí. É o abadexo. Este que é, a ver, ilustrademe que eu... Bacallau. Vale, abadexo, bacallau. Abadexo, Non se bacallau. toca, se señala pero non se toca. Vale, pero despois xa o vas tocar ti. Que vas facer? Bueno, quería explicarche primeiro, son primos, Ajá. sabes que é moi parecida a pel, os Ten dous son... como lunares, non? Este Motas, máis, motas. é Motas, a sí, liña motas. branca é a típica do bacallau. Vale, pero perfecto. sabes que son parecidos, incluso o sabor, unha vez cociñados, hai que ser experto aí para diferenciar un de outro, Vale, que vas facer ti? Eu vou facer abadexo o forno parecido ao que fai Rosa. Moi rico, é moi fácil de facer na casa, así Sí. que atentos todas e todos. E ti, queridísimo Xulio Mato? Pois eu vou facer abadexo fritido con patacas. Vou facer fritido con patacas. Vas facer como os ingleses? Como os ingleses. Como os ingleses. Super rico para os nenos, para ver un partido de fútbol que Sí. con dúas salsiñas para dipear, o sea, para mollar. Dipear é mollar, vale, en galego. Xa o dixen eu. Mollar, vale, sí. Entón, abadexo con patacas fritas, un fish and chips, como dirían os ingleses, Eso e é. por outro lado, abadexo ao forno. Imos cociñar no A Voltas co Prato. Veña, marcho con Julio. Por aquí. Bueno, mira, o primeiro todo vou poñer a facer as patacas, que as vou facer en dous tempos, vale? Porque quero que queden como concitadas no aceite, Confitadas no aceite. cocidas no aceite despaciño, cocidas, vale. e despois vámolas sacar, vamos dar caña ao aceite, e cando este ben quente vámolas botar para que queden ben doradiñas. Entón van quedar douradas por fora, entendo que por dentro moi tenras, non? Eso é. Entón, así, gústame esa pataca co fritida. aceite en frío, Vale, ves, corteinas así algo gordiñas, sí. ves? Sí. É patacón, eso, É pataca. Patacón fritido. Pataca galega moi boa. Patacón fritido. E por que as tiñas en auga aí? Para que non se oxiden, Vale, claro. vale. Para que queden un poquinho máis soltas, soltan parte do almidón, entón quedan un poquinho máis sueltas. Perfecto. Por certo, Vale. recordarlle a xente da casa que como cada tarde podedes chamar o A Voltas co Prato. Está aí o teléfono, podedes chamar e contarnos como facedes vos o abadexo ou como facedes calquera peixe ou incluso que comistes hoxe pola tarde. Vai, nos vale 664-483419 o teléfono do A Voltas co Prato. E recordade que como cada tarde, todas as tardes da semana, o luns, o martes, o mércores, o xoves e o venres, 50 euros dunha vez e 50 outro. Aí está, no A Voltas co Prato, que ben quedou, Vai che dar un tirón. No, que estou adestrado. Non estás a feito. No, estou adestrado, estou forte. Estás. Sí, estou adestrando moito. Bueno, conta. Peixe frito con patacas. E vou facer dous previos diferentes, Vale. vale? Entón, o primeiro deles, vou cocer Chícharos. uns chícharos Vale. e despois vou nos esmagar. Vou nos cocer, vou nos saltear e vou nos esmagar. A ver, como dis? Esmagar. Encántame a túa geada, Esmagar. Esmagar. E que dis ben? Esmagar. Esmagar. Esmágote. Esmágate, viu. Vale, pois vais, cocer os chícharos. Eso, cando ferva a auga, botamos un chisco de sal. Vale.
Un chisco, digo. Vale. Un chisco, un terrou en sala. Vale. Bueno, non me busques que me atopas, Bueno, botei un chisco de sal. A auga ten que estar salgada para... Perfecto. Vale. E chícharo, como veixo, están congelados, quer decir, son dos Sí, congelados do súper. Congelados e botámonos Vale. do congelador directos ao... Directamente para aí, vale. Eso é, vale. Despois vounos, como che dixen, vounos cocer, vounos saltear con... Esmajalos. Cun pouquiño de... Ai. Hierbabuena, que non sei como se di. Que en galego é hortelá. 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 Pois cun pouquiño de hortelá, un pouquiño de zume de limón, sal e pementa. Vale. Que queda super chula. É a guarnición que utilizan os ingleses, como ben dixeche ti, Para o fish and chips. este fish and chips, vale? Vale, entón vamos facer unhos fish and chips á galega, non? Chícharos esmagados e fish and chips á galega, perfecto. Un abadexo fresco. Fresco, fresquísimo. Vale. Entón, por outro lado, vou facer xa a primeira das salsas, que é unha salsa tártara, moi sinxela, que xa fixen máis veces, pero para este caso concreto, para mollar o bacallau, vai nos vir moi ben. O sea, para mollar o abadexo, perdón. Pois moi ben, temos encurtido, temos ovo, maionesa, temos maionesa, que vai ser a base da salsa tártara que vai facer Xulio. Eso é. Aí está, maionesa para É dentro. moi sinxela, entón botamos a base da maionesa e despois vai todo moi picadiño. O único que tens que facer é picar. É picalo e botámosle un toquiño máis de zume de limón para que sexa cítrico. Para que quede un poquinho máis ácido e nada máis. Xa está, É moi pues sinxelo. Dalle. A ver a túa velocidade de corte. Mira, dalle. Pamba. É que me... Dame medo, que pode levar o dedo por diante. Aí vai. Sí, dache un medazo. Bueno, deixamos a Es capaz de decir, saltou a noticia, Xulio cortouse. Deixou o dedo, deixamos a Xulio cortando cousiñas, preparando a súa salsa tártara e vamos con Merche Rodal. Caralo. Hola, Merche. Hola. Mira, estou cortando ves? peixiño xa para botarlle sal. Deixote ben, Gracias. Moi ben. Merche vai facer ao forno o seu abadexo, vai ser un abadexo, podemos decir, un pouco máis tradicional, Sí, vou poñerlle por riba unha costriña con pan relado, con pirixel. Ajá. E voulle poñer por debaixo para adornar e para acompañar un pisto. Con moita verdura. Aquí tes cenoura, cebola, que máis? Un pouco de allo, non? Si, cebola tenra, cenoria e allo. Vais a facer un pouquiño, despois vou engadirlle berenxena, cabaciña e allo porro. Apetecen verduras. Non te apetecen verduras despois de tanto día, así de tanta festa, Sí, ademais, hoxe comín churrasco, entón apeteceme verduras. Mira que lle apetece a verdura. Sí. E ademais, como despois lle vimos botar un pouquiño de tomate triturado, pois gusta a todo o mundo, así... Pois creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece o que están facendo. Que pase, por favor, connosco. Rosa, un aplauso para ela. Que tal, Rosa, como estás? Ben. Benvida ao programa. Gracias. Bueno, como estás? Así que ti eres moito de abadexo. Sí. Gusta o peixe? Sí. Sí? Moito. E falo de moitas maneiras ou 4 formas de facela? 4 formas e nada máis. Esas son as que controlas? Sí, as que controlo. E dai non te saca ninguén? No. Pois hoxe, claro, hoxe non a voltas co prato, vamos te sacar das 4 elaboracións típicas. Vale. Vente por aquí, vamos ver de Merche. Cortei o peixe, estou botando un pouquiño de sal. Vale. Despois vai ir ao forno. Sal gorda, Sí. polo que vexo. Para que quede blanquiño, quede a carne tersa, sabes? O poñerlle o sal despois de limpialo, sempre fai que a carne quede un pouquiño máis dura. Moi ben, porque Rosa, Merche vai facer o abadexo ao forno, que é un abadexo así bastante tradicional. Non sei se é ali pola túa zona facedelo ao forno, se é algo bastante a súa habitual. receita tamén está Por feito eso, ao forno. refírome que é bastante habitual en Contes e en todos os sitios de Galicia que se faga así, non? Eu sí, pois non sei, claro. Perfecto, entón vas facelo ao forno e por outro lado tenlle unha cama de verduras Sí, para facer un pisto. para un pisto, que eu creo que o pisto tamén é a clave. Porque o Claro. pisto, se está ben feito, está moi rico o pisto. Simplemente ese pisto cun pouquiño de arroz para unha cea xa tes solucionada. Claro. E un día de festa, pois poslle o abadexo ao forno. Con que o acompañabas ti na receita, que non o recordo? Con patata, cebola e allo. Claro, Despois viño albariño. Claro. E por encima botáballe... tomiño. Vale, tomiño, non? Tomiño. Vale, o sea Desde que está feito, espolvoreado con tomiño. Oiche, Rosa, non esteas nerviosa, Non Que estou. estamos ti máis eu, máis eles dous. Hai 5 ou 6 cámaras diante. Bueno, pero son detalles, Rosa, tampouco... Estamos como na casa aquí. Vamos ver se che parece o de Xulio para que che conte, porque el sí que o vai facer un pouco distinto. El vai dar unha voltiña. Mira, camiña, carai. Xulio, contalle a Rosa, porque o teu sí que é un invento, digamos. Bueno, un invento dos ingleses, que eu, de feito, cando provei alá, a mí non me gustou.
Non me gustou nada. Por eso... E un día, Vai en plena desmitificar. pandemia, dixen, acabábanse máis ideas para facer as nenas, tal, e dixo, vou probar, a ver se tal. E encantoume. A ti ou as nenas? A min e as nenas. Vale. Por qué? Pois estaba ben feito. Estaba nun aceite, que sí que é certo que o aceite ten que ser un aceite algo usado, pero non que parezca chapapote, como hai en moitos sitios. Entón, estou facendo? Estou pochando unhas pataquiñas no mismo aceite no que se fai o peixe. O peixe, claro, porque a idea é as patacas que lle queden por dentro así un pouco tenras e por fora fritas. E por fora moi crujientes. Claro, moi cruxientes, moi fritidas. Entón, por este lado, estou facendo unha das guarnicións, que é unha salsiña tártara, que é maionesa con uns encurtidos e unha ceboliña así picadita, e un pouquiño de zume de limón, que xa estaría, ves? É moi rica e moi sinxela. Moi, verdad, cheira ben, sí, está cheirando ben. E aquí estou cocendo uns chícharos que vou esmagar, e vai ser a segunda guarnición, e despois vou fritir o peixe. Moi sinxelo. Chegou o momento de que lle preguntemos a Rosa, visto que estás vendo así dos dous, ti cal crees que che pode interesar máis? Xa non digo que che vai a gustar, pero de momento interesar así un pouquiño máis. O de Xulio? O de Julio. O de Xulio? Rosa fala pouco, pero cando fala se entende. O de Xulio. Pero bueno, despois hai que probar, Claro. Ao mellor despois diste, home, por mira, o fixen chipes este inglés que fixo o de Silleda. Claro, pero... O de Silleda, así. O de Silleda, dixen, así, sí. Bueno, damosche un aplauso moi grande e pedimosche que vayas á zona de sufridores. Vale, un aplauso para Rosa de Cultis, que está connosco no Voltas co Prato na tarde de hoxe. Vouche dicir unha cousa, Xulio. Creo que nos chaman da túa terra, ou de... Sí? Sí. Do Deza? O de Pretiño, non sei eu, Collémoslle. Home, claro. Sí. Lola, boa tarde. Hola, Cañotiña. Que tal, como estás? Lola. Eu ben. Como estás? Mira, antes de... Xulio. Que tal, Lola? Mira, Lola, antes de nada temos que pedir perdón. Sí. Por qué? Porque che dixemos... non che fomos á festa. Claro, íamos ir á festa, pero hoxe por ti, mañán por mí, non poidemos e non che fomos á festa do bar. Xa mo dixo Xulio, pero bueno, eu perdónavos porque quero volver entonces. Non pasa nada, Lola, ti Non fai pasa un cocido na casa, invítasnos e nós vamos encantados. Vides un día comer o cocido, moi ben, así me gusta. Bueno, que tal van as cousas por Silleda? Como entrastes no ano? Pois entramos moi ben, sí. Así dá gusto. Ben, con salud de momento e todo ben, sí. Oiches, que che parece as receitas que están facendo Merche e Mar Xulio? Xulio está facendo unha cousa un pouco distinta. A mí gusta máis dúas. Sí? Gusta máis dúas, sí. non te... moi ben os dous, Non te molles, que do teu paisano con Merche. A ver, a mí gustame o forno malo o outro, eu fago como a de Xulio, pero bueno, Sí. aprendeu mel, Vale, Rosa, vale. Porque che enseñou el, ves. Oi, Rosa. Claro, hombre. Foi porque che enseñou el. Vale. Claro, hombre, eu sei todo gracias a él. Sí, hombre. Oye, pois eu creo que me vai gustar máis o de Merche. Bueno, pues a ver, e despois ímolo... Bueno, un día Lola, por aí probámoslo dos dous outra vez, Tens que vir un día, tens que vir por aquí a nos... moi ben. Aí está, tens que vir un día nos encantados, vale, Loliña? Ahora teño tempo, vale? Pois xa está, cando queiras ves por aquí, un bico enorme. Vale, igualmente, un besiño para todos. Chao. Lola. Chao. Que maravilla, Lola, Porque máis Lola pechou porque o home jubilouse, ele está a punto tamén. Claro, entón dixo xa desmonto todo e xa... Ahora xa vai ter máis tempo. Bueno, pues mira, estou preparando o rebozado do peixe porque non é un fritido pasado solo por fariña. É unha especie de gabardina como a que utilizamos por rebozados, pero un poquinho máis lixeira. A base é a mesma, fariña, ovo, un poquinho de sal, un poquinho de aceite e cervexa. Vale, pois queda aquí preparando iso que eu voulle contar 4 cousas a Galicia, vale? Moi ben. Veña, vamos alá, porque sabedes que existen moitas denominacións para o abadexo. Case 50, atención, badexo, badeixa, zarreta cara ao norte ou bamba na Mariña. No sur, cando é pequeno, tamén lle chaman corbelo. Tanta variedade de nomes reflicte, sen dúbida, a importancia que ten este peixe nas nosas rías. Mesmo había lanchas específicas ou badexeiras. E xa no 1788 falaban del nos libros. O caso é que a calidade da súa carne sempre tivo moitos admiradores e cando estaba ben fresco, convén aproveitar para cociñalo. Case calquera preparación lle vai ben, a verdade. Por certo, se o vedes no mercado, pode que se vos asemelle ao bacallao, como dicía Merche, pero, como vos dirán na peixería, non son a mesma cousa.
encaldeirada cunha allada, fritido ou ao forno, este peixe de prezo bastante razoable pode nos dar inmensas alegrías se o poñemos nunha mesa de domingo para compartir coa familia. E se non, pois facedes as receitas de Xulia de Merchi que sempre quedan maravillosas. Veña, vamos con Xulia. Bueno, A ver, estou que me querías rematando. contar algo do rebozado, eu tiña que Nada, contarlle a pois, Galicia catro o costas, rebozado, estábamos... o rebozado digo que é como unha salsa para... como unha gabardina, pero Ajá. como ves, un poquinho máis lixeira. Porque o Sí. que queremos é fariña, cervexa, un poquinho de aceite de oliva, sal e un ovo. E xa está. Eso é. E nada Entón, máis. o que queremos é unha película moi finiña Sí, por queda riba. como moi lixeiro, non? Eso é. Por Queremos decirlo simplemente que se pegue o mínimo posible a menor cantidad posible. Non queremos un buñuelo recheo de Xa. abadexo, vale? Vale. Entón, vale. agora xa está lista, deixámola aquí que repouse un pouquiño. Vale, deixámosla Vale. aí repousando. Eso. Moi ben. Entón, como os chícharos xa prácticamente están, había tempo que non me vías con ela, Coa manteiga. a manteiga, botamos un poquinho de manteiga, A manteiga de Xulia, señoras e señores. A manteiga de un Xulia, como pouquiño de sempre, nas manteiga, nosas cociñas. e vámola poñer ao lume. Vale. Pois vou con Merchi porque hoxe non lle estou facendo moito caso. Vais a Pois falar dalle. comigo, Merchi. Porque creo que Merchi Pensei que non viñas. Quería ir ao forno, me parece, en algún momento, non? Sí, mira, fixen unha costriña para poñerlle por riba o peixe que leva reladura de limón, zume de limón, Buah, cheira a limón. pan relado e pirixel, vale? A recén de limón, vale. E botaches antes que xa vin cando estaba aquí con Rosa un pouquiño de Un aceite por chorriño riba, de non? aceite, sabes? Vale. De aceite de oliva virxe. Vale. E o peixe tiña sal tamén. Vai a Perfecto. estar agora a 190 graus entre 10 e 12 minutos, vale? Hai toros máis gordiños. En 10 minutos, dime, avísame a 10 minutos e botamos un 190 vistazo. graus, 10 minutos. 10 minutos. En 10 minutos queremos, por exemplo, un gong. E un gong, a ver, como é Un o gong, gong? un gong. Sí, sí, Un gong, sí, vale. queremos un gong. Veña, un gong, 10 minutiños. Veña, vamos alá. 180 graus, 10 minutos... 190, 190, perdón. 180 para os pastéis. 190, perdón, 190. 10 minutos. Ala, a facer súa de bedeixo. Sigo facendo entón o pisto, vou cortar estas verduriñas. Sí, pero espera. Dime. Sí, pero espera. Porque mentres ti preparas iso, vamos a repartir cartos a Galicia. Vale? Que che parece? Canto vas Vamos a alá. repartir? Con que 3 ingredientes fai Merchi a costra, Merchi? Con que 3? Limón, pan relado e perexil. Limón, pan relado, e perexil. 50 euros en xogo, podedes comezar a chamar ao Voltas co Prato, 664-483-419, o teléfono no que hoxe hai 50 euros para a primeira persoa que chame, Limón. Pan relado, perexil. Aí está, vale. Temos aí o pisto que leva, Buah, tromentelo. Isto reduce moitísimo, non? Sí. Claro, reduce bastante. Ao levar cebola e demais. Aí hai cebola, hai Ajá. cenoria e allo. E un Vale. pouquiño de tromentelo, de tomiño, teño que pensalo. Tomiño, porque na vosa Tomiño. zona decides tromentelo. Sí, Tromentelo, a min sí. gustame. Sí. Tromentelo en vez de tomiño, curioso. Hai unha banda de gaitas da zona que se chama Que se Tromentelo. chama Tromentelo. A Sí. banda de gaitas, Tromentelo. O sea, a Sí. banda de gaitas, Tomiño. Non? Sí. Buah. Arrecende moi ben, A recende moi ben. E ainda Entón, lle vas a despois, incluir tamén a berenxena, berenxena, a vas meter tamén cabaciña, o allo porro. Allo porro, vale. O sea, que ainda lle queda por engadir algunha que outra cousa. Sí. Perfecto, todo moi rico, moi abundante, como nos gusta a nós. Home, claro. Veña, vamos con Xulio Mato, por aquí. Hai que fritilo peixe, Xulio. Aí vou. En algún momento. Mira, xa cortei uns trociños. Vou botar un pouquiño sal. Vale. Tes algún truco ou algo para fritir ben o peixe? Sí, mira. Vamos, espera. Truco na voltas co prato. Mira, Vamos, fritir o primeiro, peixe. pasámolo, se queremos un rebozado, primeiro vamos a pasalo por fariña e sacudilo ben. Ves, que quede simplemente impregnado con ela. Simplemente parece que se Eso é. enchoupou unha area na praia, Eso nada é. máis. Eso Vale, é. perfecto. Pero cando sales da Cando praia. sae da praia, Cando se sí. sacude. Vale. Ves, sacudímolo e desta forma Quédalle ben pegadiña. quedalle ben pegadiño todo. Vale. Mira. E como xa temos o aceite quente no que as patacas como ves, xa as Recordamos quitei, a xente da casa que o aceite ten que ser reutilizado, non? Mellor. sempre vai coller máis sabor. Mellor, para vai coller estas máis sabor. cousas, de feito, eu sempre recomendo que se fagan as patacas en aceite limpo e o aceite das patacas reutilizalo para outras frituras. Para o abadexo ou a fritura que Eso. queiras facer. Vale. Eso. Vale. Vamos a baixar un pouquiño porque ahora está bastante fuerte po peixe. Ajá. E como ves, xa vai ir collendo. E os chícharos estánse facendo aí, Os entendo que os chícharos chícharos estánse salteando, ves? Que rápido Ai, dora. que rápido se fai a... Claro, dórase rápido. Pero por dentro tamén se fai tan rápido, Xulio. Por dentro tamén se fai tan Sí, xa, rápido. no, ahora baixei un poquinho, ahora vais a facer aí. Mira, os chícharos xa están salteados como che dixen. Por outro lado, e agora Ajá. vámonos
A ver se non me caen moitos. Bueno, algún que outro, nada máis, non pasa nada. Bueno, mira, non pasa nada, esto cousas ahora, do directo. esmagámolo. Ah, sí, que os esmagas. Claro, esmáganse. Esmajas. E vai quedar esmajas. Esmájalos. E queda como unha pasta. Están só cocidos, salteados con manteiga, vale, sal, vale. pimenta e un pouquiño de Apago este. herbaboa. Este de aquí. No, este de aquí, Estás este. apagando que non é cañotas. Sí, sí, xo sei. Estarme boicoteando o prato, cañotas. Espera, no, vouche apagar este. A ver, que creo que temos unha chamada telefónica, hai que repartir cartiños. Creo que imos ata Lugo, Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Fran e compañía, moi boa tarde. Que tal, como estades? Con quen falamos? Con Javier. Hola, Javier, que tal? Como estás? Pois aquí, deleitándome a colaboración destos platos. Ah, así me gusta. Así Que me bueno, gusta. que sería bo, non? Poder, o arrecendo, poder olelo desde aquí. Eu sempre digo, temos que inventar eso, cheiro televisivo, pero aínda non temos eses poderes. Bueno, dende a cidade da muralla, quero que me respondas a pregunta para levar 50 euriños para ti, para casa. Veña, vamos alá. Con que 3 ingredientes fai Merchi a costra? Con pan relado, Sí? perixel Sí? e limón. 50 euros que marchan para Lugo, moi ben. Moi ben. Bueno, Javier, mandamosche un bico xigantesco. Vente un día polo programa. Moi ben, pois... Veña, acepto a invitación. cando queiras Unha ves, aperta veña, un para bico. todos. Grazas. Chao, Un chao, saúdo. chao. Eu creo que chegou o momento de que vaya co público, Vou ir co público a ver que me conte algo a nosa convidada, a nosa queridísima Rosa. Hola, que tal, como estades, señoras? Todo ben? Sí, vale, nós encantados de que esteades hoxe aquí. Rosa, ti como representante do público que está todo aquí con nós, dille a Galicia como cheiran as nosas cociñas. Espectacular. Moi ben. Espectaculares, Dixo así un pouco portugués, Ou non? Sí. Dá gusto, Sí, dá gusto A ver, estar aquí. que tes que dicir do de Xulio que antes dicías que era un pouco da túa idea? No, da miña idea era máis ela. É a que se máis asemella ao que facía eu, pero que me gusta moito que está facendo eu. O sea, ti É crees que o del, por ser así unha cousa nova, Nova, máis ben, Pois ao nova, mellor- pero despois non sei, hai que probar os dous, non se sabe. va a ser xusta. Hombre, claro. Va a ser como o Xuiz Taín. Xusta, xusta. Xusta, Bueno, xusta, sí. pois vamos che dar un aplauso enorme e moitas gracias por vir hoxe ao programa, vale? Dámoslle un aplauso a ela e a todo o público que temos hoxe aquí no Voltas co Prato. Grazas. Grazas a todos e a todas por vir. Vamos. A ver, Xulio, como está esa fritura? Como Pois, fritiches ese abadeixo? Aí Quero vai, velo. aí vai, mira. Ah, mira, está aquí xa, Mira, ese xa está frito. E mira, Pero unha pregunta, os ingleses fan os toros así tan grandes ou non? hai que nos fai máis grandes e máis pequenos. Eu cando comín eran como tiras, e a mí non me gustou. Como tira, como fingers de polo, Eso non? é, Así pero tiras de polo. Fíxenos máis grandes na casa, entón a mí gustaronme. Entón Claro. por eso dixen, pues vámonos a facer grandes porque é como están máis ricos. Con patacas fritidas, salsa tártara e Eso é. chícharos E mira, esmajados. e preguntaba se por dentro estaba feito. Mira, isto tense que ver, para. ¿Ves? Para. Mira. Está jugosiño. Mira, está feito, mira se está feito. Está jugosiño. Abre aí que se Sí, vexa sí, aí, sí, mira. sí. Isto é unha maravilla. Está. Isto é unha maravilla. Bueno, entón, Que pasada. temos os guisantes esmagados. Sí? E a salsa tártara, pois chegou o momento de que emprates, Xulio. Pois isto con eso, mira. Estás neso? Vale, Vamos e ver Merchi, a ver como anda Merchi. Vamos cara a Merchi, a ver que nos di ela. Merchi, Que tal? Mira, teño o pisto, que lle botei o tomate, que estuvo facendo aí 20 minutiños. Ajá. E agora imos sacar o emplatar peixe do así. forno. Pero mira, eu creo que chegou o momento de facer a pregunta de concurso. E como a pregunta é para Xulio, Sí. eu vou ser malo e vou na facer contigo. Vale? Vale? Vale. Veña, que che parece? Vamos alá. Que erva lle bota Xulio ao seu puré de chícharos? Hortelá. Tela. Preguntouche alguén? Hortelá. Vale. Que erva lle bota Xulio ao seu puré de chícharos? Sabe, Hortelá. Hortelá. Hortelá, ela sabe, ela sabe. 50 euros en xogo, por favor, chamade ao Voltas co Prato. Lembrade que bonito está o empratado de Xulio, por favor. Xulio, quero ver iso. Quero ver iso, Mira, xa botei Mira. as patacas de segundas. Ah, vale. Vale. E vais ver como enseguida xa empezan a coller dourado. Sí. Pero Con, quero ver. con ese aceite que falábamos reutilizado Eso, tamén do eso. peixe. Pero que quero é collerche unha pequena, mira, Vale. están fritías en dos tempos e quero que vexas o cruxiente que quedan. Entón, que fao, como? Home, non, mete no bolsillo. Sí, que cruxe, sí. Claro. É verdade, é verdade. Ah,
Xa me volveu saltar o aceite, sempre me salta contigo. Porque es un cheirón, poste moi encima del. Bueno. Mira, vou chamar a Rosa porque chegou un momento de que vaya probando, entón vamos a levantar da cadeira, polo menos para que ande e vexa un platado. Rosa, un aplauso para ela, por favor, ven aquí. Mira eso que tes aí. Mira iso que tes aí, Que che parece? Es que probar a ver que se che gusta, claro. Coido que sí, pero... Bueno, eu creo que lle vai gustar, Mira, o problema non vai ter. Ahora vamos coller unhas pouquiñas patacas Ajá. e poñémolas de base. Me cae o... E varlle poñer por riba o abadexo, Por non? riba poñémoslle un par de trociños de peixe. Este xa utilizamos antes. Isto para un domingo que tes xente na casa, venche a Hombre, familia. Mira, pai. ou ti que er futbolero e xuntaste cos amigos cos para ver amigos, fútbol. mira, fixadevos, que maravilla, Falo en taquiños pequenos. Un aplauso para Xulio Mato. Abadexo con patacas, con salsa tártara, con chícharos esmagados. Aquí, no a voltas co prato, fish and chips galego. Eso é. Aí está. O bon. Eso é de Merche. O bon. Merche. Aí vamos. Que nos quedamos en tempo. Veña. Imos. Acaba o programa e Merche non nos sacou as cousas do forno. Ti non te poñes nervios, Merche? No. Tranquila, non pasa nada. Aí estamos. Abadexo ao forno, un toque máis ou unha forma de facelo máis tradicional. Hoxe, Merche, non voltas co prato, fixadevos. A ver. Vou por detrás. A ver. Aí, quitamos Hola, isto ven por de aquí, para. Rosa. Mira. Mira isto. Sí, Así. Que? ten moi boa pinta. Como cheira isto? Cheira ben? Sí. Pois veña. Sí. Vai explotar a vitrocerámica. Vente por aquí, Rosa. Colócate aí que está preparando xa Merchi a súa elaboración. E eu, mira, case che decía que vayas probando de Xulia. Queres probalo? Sí, vou probar. Hombre, claro. Si te apetece ir probando de Xulio, ti valle dando. Veña, vamos alá. Dios, estou en tensión porque estou na presionando ahora para que probe. E está aquí a pobre Rosa dándolle o abadexo de fish and chips de Xulio. E mentras tanto vamos repartir cartiños. Vamos alá. Mira, unha tocalla túa. ¿Sí? Mira, Merchi de Betanzos, que tal? Hola, buenas tardes. Como estás, Merchi? Muy bien, muy bien. Estás ben? Supoño que estarás Sí. mellor con 50 euros. Ai, se me das de 100, millor. No, 100 non temos. Os nosos vales son de 50, non hai de máis. Pois chéjame, para unhas copiñas, chéjame. Eso é certo. Veña, vamos alá, por 50 euros. Que erva lle bota Xulio ao seu puré de chícharos? Hortelá. Correcto, 50 euros. 50 euros, que marchan. Sí, señor, sí, señora, moi ben, Amigos, moitas gracias. Nada, mandamos un bico enorme, vale? Un beso para todos. Veña, chao, chao. Chao. Merchi. Ai, Tes aquí o grande, Rosa. tes un máis pequeniño O para que pequeniño. refríe un pouco. Rosa, senón esta é igual para está que moi refríe, quente. xa para que probes Bueno, dese. partisa. Como estás, Rosa? Buenísimo. Dade máis maus, por favor, dade máis maus. Uf, que tensión. Estás ben, Rosa? Sí. É que Rosa ainda está na proba do segundo, porque probou xa o de Xulio e agora está probando de Merchi, que tedes aí que pintaza ten, que eu non pedí un aplauso para ti, pero vou non pedir agora un aplauso para Merchi tamén. Merchi Rodal, cociñando a botas con prato, a abadexo, a forno. Isto é un espectáculo todas as tardes aquí cociñando. Pois estou nun apuro, estou nun apuro, Está Rosa, non estaba tan nerviosa desde que, non sei se está casada, pero desde que lle pediron un matrimonio. Está moi nerviosa Rosa agora mesmo. Espera! Rosa, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Merchi Rodal! É a gañadora de hoxe. tamén, rico, moi rico. Gustouche, Rosa? Gustoume tamén Sí? moito, porque está jugoso tamén, moi bonito. Moi Moi ben. rico, a salsa está moi ben. E o de Xulio que tal estaba? Espectacular. Espectacular. Pasáchelo ben? Ben. Disfrutáchelo? Sí. Pois Sí, nós sí, encantados de que estiveras hoxe aquí, vente cando queiras, vale? Vale, gracias. Bueno, gracias aos cociñeros, como sempre, que están todas as tardes con nós. Señoras, señores, nos marchamos. Lembren que agora quedan coa actualidade na televisión de Galicia, quedan coa Hora Galega. Chao, ata mañá.